a xente da cultura ten esa capacidade de facer que a xente teña que pensar, que a xente teña que apostar polo que todavía sigue sendo o mellor da sociedade, que son as ideas. Neste 2022 voltamos coa sétima edición de Mulleres en Acción, Violencia Cero. A cultura, co seu inmenso poder transformador, coa capacidade que ten para mover e para conmover, tiña que ser un instrumento que chegara a toda a provincia de Pontevedra, a todos os concellos da provincia de Pontevedra, para que se poidera producir unha reflexión colectiva. A gran maioría dos festivais de cinema que hai en Galicia desenvolvense nesta provincia, teñen unha enorme calidade e, ademais, cada ano atraen a máis xente. Precisamos que esta provincia este no centro da posibilidade, por unha banda, de convertir a este territorio nun plató de cinema con todas as posibilidades que eso xenera, tanto de visibilización de unha provincia que é un paraíso, que ten unha costa, un interior, un patrimonio que realmente é unha maravilla, como tamén para crear industria audiovisual. Estamos en la Diputación de Pontevedra, que somos una provincia